Está claro que, por exemplo, todo o tema de zona de tapeo, zona de bares, todo eso sempre está en movimento. Despois, por suposto, todas as actividades de locales de noite, todo eso sempre está moi vivo. Quizá o feito de que sea unha cidade con moitos estudiantes vai que sempre este con moito movimento nese aspecto, porque, bueno, atrae sempre unha cidade que conserva a historia, pero que noutra medida ten moita vida, a diferencia mellor de outras cidades de parecido con Santiago. Que clase de locales podemos atopar? Hai variedade nese sentido? Sí, bueno, se falamos de locales de noite... Sí, locales... Sí, pois hai pubs de diferentes categorías, de diferentes atmósferas, algúns que son o mellor que ofrecen música tradicional, por exemplo, que sempre lle chama moito tamén a cultura galega. Despois outro tipo lógicamente de tipos musicais que tamén están ao gusto do consumidor. E despois hai discotecas, hai unha oferta amplia, por suposto. Normalmente hai moita vida todo na noite, ves que sempre hai un movimento, especialmente na zona histórica, por exemplo, é moi frecuente que se la venden. Durante calquera día da semana? Generalmente, bueno, pode haber días un medio máis tranquiliños, os xoves, por exemplo, claro, fin de semana sempre hai un pouco máis de movimento, pero, bueno, generalmente é algo que se extende bastante todas. A xente generalmente tamén cando visita Santiago e quere facer un recorrido mellor por outros puntos de Galicia, outros puntos de Galicia, pois xeralmente buscan quizáis o máis representativo de Galicia, entonces sempre buscan costa ou buscan algo que representa mellor a Galicia máis rural tamén. Xeralmente, bueno, pois nos dende a nosa labor aquí na oficina, por exemplo, solemos indicar o mellor tamén algo que encadre dentro de eso. Localidades como Noia, como Muros, por exemplo, Fisterra, por exemplo, é algo que xa eles demandan moito. Parión, bueno, estarían mencionando moitísimos, porque a verdade que a situación estratégica de Santiago tamén permite que un pouquinho tempo acceda a moitos desos puntos